Hola, ¿qué tal? Benvidos e benvidas ao 11º galego da xornada. Non houbo xornada na primeira división, o que si houbo foi un bochorno na primeira federación, concretamente Riazor nunha categoría que pretendían que fora profesional. Só unha vitoria na segunda federación e moita chicha como sempre na terceira e nos 4 grupos da preferente. E por suposto hai que falar desa vitoria do Luguiño. Así que, imos! Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. Hai noticia, non hai liña de tres en Fica coa bola. E o esquema é máis ben raro, xa vos aviso que de medio campo para arriba non defende nin Cristo bendito. A ver se me aclaro, 4-1-2-1-2, así trambólico, unha especie de 4-3-3. Agora cando vexades a entendedes. En a portería temos a Juan Pérez, do Boiro. Os de Luis Carro toman aire logo de 2 xornadas en coñecer a vitoria. Venceron pola mínima en Barraña o Boi Morto. É a primeira vitoria no seu feudo para a ledicia das cruzadas e de todos os xareiros e xareiras. O dominio do balón foi visitante, pero as ocasións locais. O único gol do encontro marcou no Pereira, pero se soubo un gol foi grazas en parte ao muro da pobra do Caramiñal. Nos últimos 20 minutos, o Boi Morto puxo toda a carne no asador, puxo todo o que tiña no ataque, e Merceu fíxose grande para aparecer por primeira vez neste 11, Juan Pérez. Como lateral dereito, o capitán do Celta B, Diego Pampín. Sí, sí, lateral dereito. Escoitachedes ben. Aínda que o do Leiro sexa máis zurdo que a Messi. Cousas de Onésimo Sánchez, como deixar fora unha semana máis a Gabri Veiga. Bueno, é o que hai, pero coa tempada que leva Diego Pampín, deulle absolutamente igual en que banda xogar. Absoluto foguete no costado dereito, centrou coa perna mala no primeiro gol de Iker Losada, logo dun erro que manda carallo do meta pucelano, que coa man non me agarrades nada. E no terceiro, agora xa pola súa banda natural, centro rasiño para a chegada do francés Thomas Carrick, un asenito de Picoteu, que anotou o terceiro definitivo 3-0. Espectacular o capitán do Celta B nese contundente triunfo en Barreiro logo de 4 xornadas en gañar. Como central dereito, aínda que habitualmente xoga de lateral, reconvertemos a Ricky do Porriño Industrial. Na xornada 6 non coñeceran a vitoria os de Manu Losada, elevan con esta 3 vitorias consecutivas. E ademais a desta finde con goleada, con Manciña 5-0 ao cabeiro da táboa clasificatoria ao polígono San Ciprián. E boa parte da culpa nesa goleada tivo ao venezolano Ricardo Giovanni Panique Giraldez. Con 2 caracois, o primeiro nunha boa cacholada no primeiro pau no saque dende o curruncho, e o segundo colocándoa con mimo rasiña dende fora da área, lonxe do alcance do porteiro. Moitísimas grazas ao Porriño pola información e moita sorte no que resta de tempada. Ricky, de Caracas, directo 11 galego da xornada. E outro central que pode ser que tamén xogue habitualmente de lateral e tamén pode ser que esta xornada xogara algo máis arriba, quizáis de extremo, temos a Nacho do Ribadeo. E por certo, semella que sempre meto nos 11 a un xogador do equipo que lle gaña o Atlético Escairón, pero non é así, é pura casualidade, non teño nada en contra deles. 3-6. E non, non estamos a falar dun partido de tenis, senón de fútbol. Verbena defensiva no Sabiñao, gran título a voz. Segunda victoria da temporada para o Ribadeo, e iso que estivo 0-3 arriba no marcador e deixouse empatar a 3 na segunda metade. Pero acabou por sentenciar, grazas tamén aos 2 goles de Nacho, que marcou o terceiro e o da sentenza, o quinto. E aínda quereredes un pincho de tortilla ou algo para metelo no 11. E no lateral esquerdo, pechando a zaga deste 11 galego da xornada número 12, temos a único xogador galego que repite, Álex Cabarcos, dos Somozas. Sabedes que por esa boa terra temos moi bons informadores e que se por eles fora, teríamos que meter o 11 enteiro deles. Pero mirando pola obxectividade, é certo que esta xornada podría entrar máis dun. Somozas líder, Ourense Clube de Fútbol como un dos equipos que chegaban máis en forma esta xornada e tamén con mellor cadro de xogadores para disputar o campeonato. Presumía
Diríase un partidazo, e dende logo, non defraudou. 4-2 con alternativas, gaña o Somozas, pero Ourense ten moitas ocasións de perigo. E ao final decide a calidade individual dos do Manolo Candocia, como por exemplo ese absoluto chicharro que vai ter 50 anos e vai seguir marcándose así de Pablo Rey, ou esa xogada de laboratorio de estrategia impecable na que anotaría o seu gol, o primeiro do partido, a moto das Pontes, Álex Cabarcos. No centro do campo, e xa avisamos na intro que non ía defender ninguén, temos a Brais Calvo do Estradense. Terceira vitória da temporada dos de Alberto Mariano, que estaba claro que tarde ou cedo ían espertar. E espertaron no novo municipal remontando o gol inicial do Noia e gañando 4-1. E ali deu mostras da súa rebosante calidade desa zurdiña máxica Brais Calvo. Certo é que para defender quizáis lle custe algo máis, tolemia de adestrador darlle todo o centro do campo, pero é... confiamos. E que fixo no partido, diredes? Pois ben, anotou de penalti o 2-1, axustando a pegadiño o pau, porque é certo que o porteiro lle adiviña ao lado, pero aínda así non é quen de parar o envío. E no seguinte gol, no 3-1, puxo a con rosquiña desas que antes de rematar, parase o tempo e tes polo menos 3-4 segundos para pensar onde vas dirixir o remate. E o que rematou foi o central Pablo Caraván, zurda de ouro ao servizo do 11 galego da xornada. Na parte dereita, aínda que onde máis sobresaíu foi media punteando entre liñas, temos ao mallorquín Dani Nieto. O do Racing lonxe da Malata, comparado coa eficacia no seu feudo, non ten ningún tipo de sentido. Creo que leva 13 de 18 dos puntos posíveis. E iso que onte o Talavera ten un longueiro no 8 e Gazzaniga saca unha man tremenda no 22. Pero ata aí, despois dominio do Racing comandado sobre todo por Nieto e Verpena. E no primeiro gol, porfía, confianza para presionar entre él e David Rodríguez. Cede o dianteiro de Talavera e gol do ruso de Palmanova. E cando o partido se mellaba condenado ao empate, inventas entre liñas unha maravilla de envío para deixar xo a Lalleto, que bateu a Edu Sousa para darlle aos departamentais os 3 puntos. Invito vos a poñer o partido repetido e ver cantos toques de Dani Nieto melloraron a xogada. Tremendo! E na outra banda, xa non lo dixo Javi Fontán por redes sociais, temos a un asturiano destacando en Asturias, Bigotes Luis Nuño, Movember. A única victoria na segunda federación colleitou na Ouarousa nun campo que mola moito como é o do Ceares. E iso que tiveron que remontar o gol inicial de Aitor Elena, pero que os de Xurxo Otero fixeron un auténtico partidazo e xa levaban varias xornadas merecendo máis. E quero destacar a Zipi e Zape, Pablo Porrúa e Luis Nuño. Que asociación! No primeiro asiste Porrúa para o gol do Avilesino, no terceiro comeza de novo o Compostelán unha contra magnífica e Nuño asiste a Luismi. E para ter aínda máis motivos de metelo, pechou a goleada cun chirlo tremendo con bote por toda a escuadra. Espectacular Luis Nuño! E por certo, veñen cousiñas coa Arousa, así que suscripción e campaíña. Enganchando, temos a unha xeración Z, Sergio Padín, do Victoria. Como non vai ser TikToker se ten unha pinta de modelo que flipas? Atentos e atentas, ten 192.000 followers en TikTok. Bueno, pois ademais de facer musicalis e de ser moi guapo, tamén sabe xogar o fútbol. Marcou 2 goles no triunfo do Victoria 1-3 contra o Betanzos, no grupo norte, subgrupo B da preferente. Cuarta victoria do Victoria. Un equipo que xoga esta semana a fase previa da Copa do Rei contra o Hernani, pero as cebras deulle igual a rotación e fixeron un gran partido no que sobresaíu a figura do que pode ser o TikToker máis famoso do fútbol galego, e que ademais marca goles, Sergio Padín. E antes de falar dos 2 dianteiros que pechan este 11, quero comentar para que non me queden no caixón esquecidos os partidos de Manu Justo no Racing de Santander, con gol e asistencia para darlle a vitoria ao seu equipo, e os 2 goles de Morais, no C de Barco, que por fin levanta a cabeza logo desa mala xeira. Pero non atopei sitio, e o primeiro dianteiro elixido é José Ángel Carrillo, do Lugo. É moi difícil, pero de verdade moi difícil, destacar a só un xogador deste conxunto, porque iso é o que é, conxunto alivermello, que está a construir Rubén Albés. E mola moito, non sei canto lle durará a paciencia saqués cando veñan maldadas, pero notase iso, moita unión, van todos a unha. Teñen
moi moi clara a súa idea de xogo, e esa é a única forma de vencer a equipos que por presuposto e cadro de xogadores son superiores a ti, e non estou a falar do Amore Vieta. E ademais Rubén Albés, aínda que se lle poida acusar un pelín de prepotente, ten toda a razón do mundo, son un dos mellores equipos, senón o mellor, a pelota parada na segunda división, e demostrárono contra outro dos mellores a balón parado, o Amore Vieta. Carrillo marcou o 1-2 nunha pelota que baixaba con neve do ceo de Lezama, e Cris Ramos, que non sabemos moi ben se o fixo adrede, pero atopou cunha boa baixadiña a chegada en segunda liña deste dianteiro murciano nacionalizado filipino para marcar o seu cuarto gol na temporada. E pecha este 11 galego da xornada número 12, Juan Rial do Xuventude Cambados. What a comeback! Os de Pénjamo perdían na Senra 2-0 contra o Ribadumia, ata que no minuto 66, un dos dianteiros máis altos que viu nacer a Illa de Arousa entraba no partido para poñelo completamente patas arriba. No 75, marcou o 2-1, aproveitando un rexeite na saída dende o Curruncho. No 91, lograba o empate por debaixo das pernas do veterano guardameta Pazos, e coa adrenalina suficiente que lles deu o empate ao equipo, aínda lle quedaron folgos para reventar o encontro co definitivo 2-3. Espectacular entrar dende o banquiño, marcar un hat-trick e darlle 3 puntos ao teu equipo na remontada contra o Ribadumia na súa casa. Grazas, Ángel Martínez, pola chega, sempre ao pé do cañón co fútbol do Salnés. E nada máis, ata aquí o 11 galego da xornada número 12. Moitas grazas por ver ao final, like, suscripción, compartir, etc. Esas cousas de youtuber. E vémonos no seguinte vídeo de Fica coa Bola. Fútbol, fútbol, fútbol.